Ola a todos, namaste, benvidos a unha nova clase de yoga. Bueno, imos facer un yoga hoxe suave, non por eso menos intenso. Intentaremos repasar un pouquiño todo o que fixemos ata hoxe, profundizando un pelín máis nas posturas, vale? Acordade que se non vos vai ben estar no chan ou non, usade a silla cando necesitedes, tede a man para moitas cosas que podades recurrir a ela, vale? Pero en principio non usaremos nada na sesión de hoxe, vale? Se estamos preparados, imos empezar. Bueno, pois imos empezar a nosa clase de hoxe tumbados boca arriba. Se temos unha mantiña ou unha almohada, se non nos molesta a cabeza, podemos descansala sobre a cabeza. E tamén mantedevos abrigados, que vamos a estar aquí uns 3-4 minutiños. Podemos manter os calcetins, estiramos as pernas, un poquinho máis antes que a nosa pelvis, deixamos que os pés caen hacia o lado e vamos a empezar como a posición de Savasana, de relajación. Pechamos os ollos uns segundos, conectamos ca respiración e escoitamos a nosa respiración como está hoxe, buscando sexa fluido, se non é, imos gradualmente simplemente alargando as inhalacións e as exhalacións. Inhalo profundo, imos levar o aire ata a pelvis. E exhalando, vaciamos dende a pelvis, buscamos unha respiración completa. Ao inhalar, sentimos como o aire entra polas fosas nasales, pasa polos pulmóns, abdomen, no seu camiño ata a pelvis. E ao exhalar, vacío dende a pelvis. Vacío pulmóns. Intento vaciar todo o aire, deixando que saia polas fosas nasales. Inhalo, encho de aire. Levo o aire a pelvis. E exhalo. Vacío. Veña, sintos as ondas que provoca o aire ao entrar no corpo, no seu camiño ata a pelvis. Os pulmóns suben, abdomen. E ao exhalar, o abdomen baixa, os pulmóns pechan. Vacío. Inhalo. Encho de aire pulmóns, abdomen. Quizás a zona lumbar despega un pouco máis, o chan está ben. E ao exhalar, o abdomen vacía, a zona lumbar vai máis hacia o chan. Pulmóns vacían. Intente soltar todo o aire. Repetimos isto recorrido máis 2 veces máis. Imos volvendo a unha respiración máis natural, quizás non é tan larga. Buscamos unha respiración que estemos cómodos. Imos poñendo os nosos pés no chan, as plantas dos pés no chan. A zona lumbar se queda pegada ou cerca ou máis cerquiña do chan. A espalda está relajada. Nesta posición simplemente imos balancear a cabeza hacia un lado, sentindo o seu peso, deixando que se estire o cuello un pouco, moi despacio. Centrámola, a cabeza, mantemos o cuello largo. Traemos os brazos máis cerca do torso, palmas hacia baixo,
Inhalando, imos subindo moi despacio os brazos polo fronte, sen que suban os ombros. Levo os brazos o máis atrás posible, se chego o chan ben, e volvo baixando polos laterales, dibuixando como medio círculo. Inhalo, subo, despacio, sentindo como se moven os brazos dentro da articulación. Exhalo. Baixo. Sinto ese estiramento xa no pectoral. Exhalo. Se me molesta por calquera motivo levar os brazos tan atrás, pois non os levo tan atrás. Podense quedar un poquinho máis arriba. Imos unha vez máis, inhalo atrás, manteño o mesmo espacio alrededor do cuello, os ombros non suben, exhalo baixo polos lados. Ali imos traer as rodillas cerca do peito, poñemos as mans encima das rodillas e facemos círculos abrindo a pelvis, as dúas pernas a vez, abrimos a fora, vamos quentando aquí pelvis, articulación, e cambiamos o sentido dos círculos, pecho e abro, respiro natural. Vale, estiramos as pernas arriba, mantemos as rodillas dobladas e agora facemos uns círculos cos pés hacia dentro e cambio o sentido do círculo. Sacudo un poquinho as pernas, baixo os pés ao chan, separo un pouco os brazos do torso cas palmas hacia arriba e agora moi suave simplemente deixo as rodillas caer un poquinho, balanceo hacia un lado, inhalo centro, exhalo, deixo as caer hacia outro lado. Intento non agarrar, senón soltar completamente o máximo posible a pelvis. Cando cae as rodillas deixo ir o máximo posible. Intento non controlar o movimento para desbloquear a pelvis. E imos quedar nun lado, calquera, a perna de abaixo, imos ir co pé na de encima, na de enriba, e simplemente nos quedamos aí uns segundos sentindo o peso desa perna de abaixo sobre de arriba. He sentido como se estira aquí un poquinho os flexores, esta parte lateral da pelvis. Se me molesta na zona lumbar, non o fago, non debería. Debería tamén sentir un poquinho estiramento na zona lumbar, pero non molestia. Se molestia nunca vamos a continuar facendo cosas que non nos vayan ben. Sempre estamos moi atentos ao noso corpo e que nos fai sentir ben a nós. Vale, volvemos. Traemos as rodillas ao peito. Vale, vamos despertar un poquinho ese abdomen. Vamos quitar a chaqueta para que podamos ver mellor sempre os movimentos. Vamos despertar un pouco o noso abdomen. Entón, simplemente imos facer unha contracción abdominal despegando o máximo posible as nosas costillas ou escápulas, si o peito. Manteño o abdomen agarrado e imos a sujetar a cabeza cas mans. Manteño a mirada hacia diante. Collo o aire aquí e soltando estiro unha perna, alargando o máis cerquiña do chan posible. Inhalo, volvo. Exhalo, cambio. Inhalo. Exhalo, estiro, alargando. Inhalo. Exhalo, estiro, manteño a zona lumbar ben pegada. Eso, exhalo. E unha máis. Descanso a cabeza. Estiro a perna dereita arriba. E vou manter a esquerda un poquinho doblada de momento. Agarro a perna por donde poda. Inhalo aquí, exhalo, facemos outra contación. Intentamos levar a frente hacia a rodilla. Se non importa se non chego hasta onde poda. Cuidado cos ombros, ímonos empuxar ben hacia abaixo, longe das orellas. Intento que a miña barbilla non se pegue o peito, creo que manteño sempre espazo entre a barbilla e o peito. E vou un poquillo ca frente hacia a rodilla. Sen que se despega a pelvis do chan, contraio o abdomen e me quedo aí. Respiro 3.
2, 1, abdomen contraído, relajo. Estiro ahora a miña perna esquerda, ou a perna que tiña doblada, estiro ao máximo posible. Intento que a parte de atrás da rodilla da perna que teño no chan estirada, que vaya o máis hacia o chan posible. Sinto, manteño activada, como empujando hacia o chan. ¿Sí? Podo doblar, se esta posición me resulta imposible, podo doblar a rodilla que necesite. Inhalo outra vez, exhalo, imos agora cá frente, hacia a rodilla un poquinho máis cerca. Me quedo 3, ombros abaixo, 2, 1, relajo. E cambiamos de lado. Agarro esquerda. Inhalo. Exhalo, contraio. Un poquinho despego. Costillas, escápula. Abdomen agarrado. Respiro 3, 2, 1, doblo se necesito. Relajo. Estiro a perna dereita neste caso. E empujo con esta perna hacia o chan, manteño activa, ¿sí? Non está relajada. Manteño o empuje da miña perna, a parte de atrás da perna hacia o chan. Inhalo, exhalo, outra contracción. Boca frente, un poquinho máis preto da rodilla, se podo. Ombros abaixo, contraio 3, 2, 1, relajo. Vale, dúas rodillas ao peito. Vale, imos arriba, imos sentar. Cruzamos as pernas nunha posición tamén o máis cómoda posible, espalda larga, ombros abaixo, lonxe das orellas, cuello largo, levanto o meu brazo dereito, inhalando, exhalo, estiro o brazo lateral, sen que se despega a pelvis do chan. Veña, estiro ese lado da pelvis, cintura, costillas, respiro. Inhalo para subir, exhalo, baixo. Cambio de lado, inhalo a largo, exhalo, estiro outro lado. Manteño o cuello relajado. Subo, inhalo. Muy bien, estiramos las pernas hacia adelante. Subo os brazos inhalando. Exhalo, longo a espalda. Eu vou ata onde chegue, non forzo nada de momento. Onde cheguen as miñas mans, me quedo aí. ¿Sí? Deixo a cabeza caer. Veña, intento manter o abdomen activado, levando o ombligo un poquinho hacia atrás, hacia a espalda ou a barriga hacia dentro. Respiro aí, deixo que se estire a espalda. Deixo que se relajen os ombros e o cuello. E subo redondo, despacio. Xuntamos as plantas dos pés. Inclinámonos un pouco hacia atrás, apoio as mans no chan, empujo cas mans no chan, abro o peito, xunto ben as escápulas atrás, fago un pequeno arqueamento, verdad? E podo, se non teño problemas cervicais, deixo a cabeza caer hacia atrás. Respiro aí, abro o peito, abro o esternón. Respiro, 2, 1, e volvo despacio. Estiro as pernas adiante, arriba os brazos, inhalo, exhalo, intento ir un poquinho máis cada vez. E subo redondo. Muy ben, nos damos a volta, poñémonos na posición do gato vaca. Mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis, en a mesma distancia. Inhalando, levanto a pelvis, abro o peito, miro adiante. Exhalo, pelvis adiante. Estiro ben os codos, empujo chancas mans, redondeo a espalda, miramos o ombligo. Inhalo, arriba pelvis, arqueo un pouco, abro o peito, miro adiante. Exhalo, redondeo a espalda, contraio abdomen. Inhalo, arriba pelvis, abro o peito, miro adiante. Exhalo. Inhalo. Adiante. Exhalo. Ben estiro, ben deixo que se estire ben toda a columna. E relajo. Poñemos os dedos dos pés nas mans.
o sea, as dedos dos pés no chan, perdón, separo os dedos das mans, veña, facemos un balanceo suave de diante a atrás. Si estamos movendo un pouco as rodillas, quentando un pouco articulacións das rodillas. E estás estirando tamén un pouco a planta do pé. Imos quedar hacia atrás, se co cu hacia os nosos talóns. Sí, imos empujar cas nosas mans, veña, vou despegando as rodillas, vou dirixindo a miña pelvis hacia arriba, hacia o teito. Manteño aquí as rodillas dobladas. O importante agora que empuje ben cas miñas mans, que empuje ben os brazos hacia atrás, lonxe das muñecas. A miña mirada vai aos pés, o ombligo está hacia dentro, a barriga está hacia dentro, vale? Para o Adho Mukha Svanasana, ca boca abaixo. Sí? Se non chegamos cos talóns ao chan, imos manter aquí, doblando ben as rodillas e intentando empujar o noso abdomen hacia os muslos. Os ombros están lonxe das muñecas, hai espazo ao redor do cuello. Vale? Dende aquí vou intentar estirar unha rodilla, levando un talón o máis cerquiña que poda do chan. Doblo as dúas, e estiro outro. E doblo. E estiro. E doblo. E estiro. Doblo. Respiro con cada movimento, dai valor. Doblo as dúas e estiro. Vale, mantemos as rodillas dobladas. E imos camiñando moi despacio dos pés as mans ou das mans aos pés ata quedarnos aquí nas plantas. Solto todo, colgamos aí, solto cervicales, hombros, relajo. E imos subir redondo moi despacio, vértebra a vértebra. E a cabeza pesa e a última que estiro. Subo, subo, subo. E xa estamos aquí en posición vertical, vale? Imos facer un saúdo para quentar, un saúdo sol para quentar o corpo. Si, cas 12 posicións que aprendemos, vou facer moi despaciño para que teñamos a oportunidade de profundizar en cada unha das asanas do saúdo. Só imos facer unha vez con cada lado, moi despacio. Vale? Entón imos empezar no noso borde da esterilla, cos pés alineados ca pelvis. Separamos, separamos os dedos dos pés, ¿sí? Creando espacio entre eles o máximo posible. ¿Sí? Veña, levantamos un poquinho os puentes, como fixemos nunha clase outro día. Intentamos levantar un pouco os puentes dos pés e relajalos e sentir como imos activando a cara interna dos nosos muslos. Sí? E xogamos un poquinho aquí para estirar para sentir como se estira a planta do pé, e sentir esa base ben segura nas nosas plantas, ben ancha. Sí? Vale, balanceo un pouco, equilibro ben o meu peso nas dúas plantas dos pés. Sí? E dende esta posición, imos agora para comenzar na posición da montaña. Igual, se podemos, intentamos manter estos dedillos dos pés separados. Veña, pubis ligeiramente hacia o ombligo, alargamos a zona lumbar, alargamos a espalda e a parte de atrás do cuello, ombros abaixo, dedos das mans hacia a terra. Crecemos aí. Tadasana, posición da montaña. Inhalando, vou subindo os brazos polo fronte, apreto glúteos, empujo a pelvis hacia adiante, manteño a mirada hacia adiante. Inhalando, exhalo baixo, despacio, alongando a espalda. Inhalo, alargo, miro adiante. Exhalo, relajo, doblo as rodillas. Relajo o cuello, dedos das mans aos lados dos pés. Inhalo un paso, volando atrás, co pé dereito. Baixo a rodilla dereita. Relajo os empeines. Sí. Ombligo hacia a espalda, abro o peito, miro adiante. Sí, podémoslo facer tamén aquí como fixemos ata ahora, moito para nós todavía. Manteño a rodilla no chan. Se podo, vou despegando o torso, enderezando o torso, e os brazos traeos aos lados das orellas. Manteño a mirada adiante, deixo que se estire
os flexores da pelvis, deixando que a pelvis vai hacia o chan. Respiro. E baixo os brazos polos lados. Levanto a rodilla de atrás, poño os dedos dos pés, levanto a rodilla de atrás, imos atrás un paso grande, co pé esquerdo para a do muca, can boca abaixo, arriba, pelvis hacia o teito, axusto a postura que necesito, se busco a conexión con todo o corpo, empujo cas miñas mans, os brazos van longe das muñecas, a pelvis ou as nalgas van hacia o teito, os talóns hacia o chan, se podo, se non podo, evidentemente, vou ata onde poda, e se me está tirando, non sinto estiramento, doblo as rodillas aquí o que necesite, buscando ese estiramento na espalda, e xa pouco a pouco irán indo os talóns hacia o chan. Respiro, o ombligo dentro. Ali imos vir a plancha con unha inhalación. Agarro ben o abdomen sen hundirme. Ombros longe das orellas. Veña, pernas, musculatura das pernas está activada. Abdomen tamén, agarradiño. Baixo rodillas. Neste orden, baixo peito e barbilla, brazos cerca do torso, codos atrás, mirada adiante. O cu non cae, quedas arriba. Sí, chaturanga. Empújame hacia adiante. E despego agora as costillas. O que poda. Cuidado se hai problemas lumbares, cuidado con estes arqueamentos. Apreto ben os glúteos. Abro o peito, cobra. Parimos atrás, ca pelvis. Poño os dedos dos pés outra vez no chan. Pelvis hacia os talóns. E arriba, Adho Mukha Konasana. Veña, empujo ben as miñas mans. E camiño dos pés as mans. Das mans aos pés. Doblo as rodillas. Levo a mirar adiante, peso nos meus talóns. Vou enderezar a espalda, veña, o máximo posible. Xa noto que se activan aquí o femoral, glúteos, sí? Vou empujar o chan cos meus talóns para subir inhalando, os brazos suben polos lados e exhalo baixo polo centro do corpo. Sí? Facemos o outro lado. Tadasana. Alargo a espalda. Pubis hacia o ombligo, subo os brazos, inhalo, miro adiante, pelvis adiante, exhalo baixo, alargando, inhalo, miro adiante, exhalo, relajo. Imos un paso grande atrás, que a nosa perna esquerda, ben atrás, se queda sempre, que a perna que se quede adiante, o tobillo está debaixo da rodilla. Si cuidado que a rodilla non se nos veña hacia adiante, sí? Tómame o meu tempo para entrar nesta postura. Se non chego a primeira, baixamos a rodilla de atrás, veña, deixo que a pelvis cae hacia o chan, o ombligo hacia dentro, hacia a espalda, enderezo o torso, arriba os brazos, mirado fronte. Respiro. Sinto estiramento no fronte da pelvis. Baixo o torso, baixo os brazos. Dedos do pé de atrás, arriba a rodilla, un paso atrás agora co pé dereito, imos ao can boca abaixo, verdad? Pelvis arriba, inhalo. Axusto a miña posición. Sinto a conexión aquí entre todo o corpo. Respiro. Nalgas arriba. Recordade, doblo que necesite as rodillas. E se estou aquí, empujo ben o meu abdomen hacia os muslos. E inhalamos a plancha. Axusto as miñas mans, se non se quedan debaixo dos ombros, axusto-as. Ombros longe das orellas, abdomen adentro, e baixo a chaturanga, rodillas, exhalando, peito e barbilla. Empújome hacia adiante e arriba, inhalo, despego costillas, contraio glúteos, exhalo, vou atrás, e arriba, Adho Mukha Konasana. Camiño adiante. Me quedo aí, doblo as rodillas, peso nos talóns,
Ben, intento enderezar a espalda xa. Sinto glúteos, femoral, empujo o chan, subo os brazos polos lados, inhalo, exhalo baixo, polo frente. Vale? Podemos poñer máis variacións de saúdo, pero hoxe ímonos quedar con isto. Repetimos as veces que necesitamos, intentade familiarizarvos co saúdo, profundizade en cada postura, tomade o tempo que necesitedes con cada unha para entendela, para sentira no vosso corpo, sí? A modo, cas variacións que necesitedes para que vos faga sentir ben a vos. Non imos chegar a todas as posturas na primeira vez, temos que intentar encontrar a forma de que nos sintamos ben en cada unha facendo as nosas adaptacións sin prisa, nunca, sen prisa, e pouquinho a pouco iremos profundizando, irá indo, vale? Non teñades prisa nunca cas posturas. Vale, imos a seguir. Imos a repasar un pouco que fixemos ata hoxe, estamos na nosa clase 5 de yoga. Entón, imos a repasar o noso guerreiro 1, 2, imos facer un equilibrio hoxe, unha media luna, e imos ver tamén o trikonasana. Son exercicios que fixemos nestes días, vale? Vou nos intentar partir para que os entendamos ben, e a ver se na próxima estación podemos facelo un poquinho máis vinyasa, máis fluido, vale? Pero necesitamos tamén moitísimas veces parar e profundizar un pouco no que vimos facendo. Vale, entón imos empezar polo guerreiro 1. Sí, partindo da posición paralela. O primeiro que imos dar é o guerreiro 1 a posición de forza. Imos facer 2 posicións de forza, do 3, perdón, que o trikonasana, vale? Primeiro damos un paso atrás, sencillo, imos a dar un paso atrás ca perna esquerda. Vale. Ben atrás, pero non tan atrás para que se me despegue o talón. Entón, se me vou moi atrás e o meu talón esquerdo non está no chan, acerco. Sí? Tamén quero unha boa estabilidade, necesitamos aquí un pouco de equilibrio. Entón tamén, se a perna de atrás cruza un pouco, vai en línea ca adiante, é posible que me vaya. Entón, separo un poquinho máis hacia o borde da miña esterilla, hasta sentir que teño unha base ancha, sólida, sí? E vou doblando a miña rodilla dereita. Levo a miña pelvis completamente hacia o fronte. Doblo a miña rodilla dereita. Manteño o ombligo hacia dentro. Veña, sinto o meu peso na perna de atrás, no talón de atrás, e vou subindo os brazos despacio, ata as orellas. Ombros abaixo, mirada a fronte. Sí? E me vou quedar aí. Veña, forza nas dúas pernas, sinto ben o meu talón de atrás. Estamos aquí no guerreiro 1. Respiro, 3, 2, 1, forza nas pernas. Vale, desta posición abrimos o guerreiro 2. Abro o fronte do corpo, neste caso hacia o fronte. Intento agora axustar os meus pés, o talón dereito, está en línea co puente do pé esquerdo. Doblo, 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 doblo. Agora, guerreiro 2. Rotamos os muslos como hacia atrás, abrindo ben a pelvis. Sí, a miña rodilla dereita tamén vai hacia atrás. Se miro pola parte interna da rodilla, debería verme o dedo gordo do pé dereito. Sí? Se a miña rodilla o tapa, é que a rodilla está un poquinho hacia adiante. Entón, sempre temos que intentar abrir aí o máximo posible. Sinto peso no meu talón esquerdo. Sí, teño os dous pés ben arraigados, ben enraizados no chan. A pelvis intento mantela no fronte. Teño torso largo. Guerreiro 2, alargo os brazos. E miramos a nosa man dereita. Se teño a rodilla dereita, miro a man dereita. Respiro aí, 3, 2, 1. Inhalo arriba, o brazo largo. Exhalo, imos atrás. Guerreiro sol. Veña, manteña forza nas pernas, necesito un bo equilibrio aquí tamén. Vale, volvo. Apoio o meu antebrazo no muslo, estiro outro lado. Coido que a pelvis non se me vai hacia atrás. Intento abrir o fronte. Respiro. Vale, e abro. Volvo o meu guerreiro 2. Estiro a rodilla. Vale? Voume quedar nesta posición porque imos directamente a trikonasana. Simplemente dende o guerreiro 2 vou acercar un poquinho a miña perna esquerda. Sí? Antes tiña a dereita doblada,
Agora no trikonasana, na postura do triángulo, vou estirar e acerco un poquinho as miñas pernas. Manteño a pelvis mirando o fronte, pubis hacia o ombligo, alargo os brazos, e agora inhalo aquí, e exhalando vou alargando o torso, como se quixera moi longe tocar a parede esta do lateral. A pelvis a vez vai ao lado contrario. Veña largo o máximo que podo. Intento que a pelvis non se vai atrás. O sea, o cu, verdad? Apoio a man onde chegue no muslo e a outra man vai arriba, ca palma da man hacia nós. Miro arriba. Respiro. 3, 2, 1. Imos baixar esta man esquerda, verdad? Vou baixando a man por detrás da espalda, vale? Agora vou intentar agarrar aquí a ingle, ¿sí? Ou vou un poquinho ata onde poda, non teño por que chegar, vou en ese camiño, se non chego, e poño a man onde chegue. Se a idea é intentar chegar a ingle, vale? Porque esta posición nos obriga a facer unha pouca rotación, unha rotación no peito, dirixindo un poquinho o peito hacia o teito. E me quedo aí. Respiro, se isto é imposible, non vou tanto, non o fago, ¿sí? Simplemente me quedo na posición anterior ou vou ata onde poda. Vale, respiro, e a forza nas pernas. Vale, desfacemos, estiro o brazo esquerdo, doblo a rodilla dereita, empujo o chan para subir. E relajo. Moi ben, imos cambiar de lado para facer primeiro o guerreiro 1, vale? Entón, xa estou aquí, agora é a perna esquerda que está diante, dereita atrás. Separo, busco estabilidade, un bo equilibrio nesta posición. Veña, doblo a rodilla do fronte, o máximo posible, neste caso na esquerda, pero manteño a miña forza tamén do talón dereito hacia o chan. Veña, intento que a pelvis se me quede mirando completamente hacia o lateral. Alargo a espalda, arriba os brazos, guerreiro, estiro ben os dedos das mans, hacia arriba, hacia o teito, e me quedo aquí, respiro, 3, 2, 1, vale, abro o corpo, hacia o frente, axusto, talón puente, abro a rodilla, neste caso a rodilla esquerda hacia fora, así que me vexo o dedo gordo do pé esquerdo, manteño a pelvis ao frente, vou un pouco máis, profundizo na postura o que poda, sí? O peso está no medio das dúas pernas, pelvis, intento loitar para que se me quede aí o fronte, a vez que roto os meus muslos hacia atrás, e o pubis lixeiramente hacia o ombligo, espalda larga, brazos largos, miramos a man esquerda, estamos no guerreiro 2, respiro, 3, 2, imos apoyando a man dereita no muslo, alargo arriba, me vou hacia atrás onde poda. Veña, respiro aí. 3, 2, volvemos despacio. E imos ao lado contrario. Apoio. Vale? Se estamos un poquinho acostumbrados a practicar e queremos un poquinho máis, sempre podemos baixar un pouquinho máis. Sí, se non, de momento todavía mantemos a man, o codo no muslo ou o antebrazo. Me quedo. Vale, e subimos. Acercamos un poquinho a nosa perna dereita e esquerda, bueno, para a posición do trikonasana, triángulo. Manteño igual, puente talón, o sea, puente, sí, talón na mesma liña. Pelvis o fronte. Brazos largos en cruz. Inhalo. Exhalo, longo, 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 vou co brazo como que quero tocar a parede do lateral, alargo, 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 apoio, levanto outro brazo, palma da man, mira hacia min, cuidado, a pelvis non se vai atrás, vai diante, veña, quedo aquí, respiro, forza nas pernas, peso equilibrado entre as dúas pernas, baixo o brazo de arriba, veña, vou no dirixindo hacia a ingle, sí?
Se pode, se non chego, non importa. Giro un poquinho o teito, o peito hacia o teito, manteño a mirada hacia arriba, unha pequena rotación. Ai, veña, teño que manter as pernas activadas que me axude aquí co equilibrio. Si, se esta posición non é para min, non vou tan lexos que do mera anterior. Vale, desfago, traio o brazo outra vez arriba, doblo a rodilla esquerda e empujo o chan para subir. Vale, teño os dous pés agora paralelos, cos dedos dos pés mirando hacia diante. Poñemos as mans na cintura. Inhalando, abrimos o peito, miramos hacia arriba. Exhalando, doblamos. Por aquí, pola inserción do fémur. Vou doblando, alargando, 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 alargando. Intentando levar o tope da miña cabeza ou coronilla hacia o chan. Respiro aí, deixo que se estire a espalda. Parte de atrás das pernas. Non hai tensión no cuello. Vale, vamos soltando as mans na cintura e levándoas pois a onde cheguen. Se as mans me chegan ou as pernas, tobillos. Vale, se teño flexibilidade ou se levo un tempiño practicando, podemos tamén intentar poñer as mans, a palma da man debaixo da planta do pé. Para un estiramento máis intenso. Sí? Se non podamos. Respiro, manteño o ombligo hacia atrás, hacia a columna. E intento alongar a espalda o máximo posible. Sen crear tensión. Simplemente respirando, deixando que os músculos se vayan estirando. Intento nunca forzar, senón casi relajalos para que vayan indo. Respiro, escoito a respiración. Doble tempo que se estire todo o corpo, pernas, espalda. Vale, podemos soltar as mans dos pés e deixámoslas aquí en liña cos nosos ombros. Imos a enderezar un pouco o noso torso, para iso temos que agarrar o abdomen. Levantámoslo hacia arriba, así. E intentamos buscar a liña máis paralela ao chan posible co noso tronco. Entón, vou poñer a miña man dereita máis ou menos no centro da pelvis, no centro dos dous pés. Sí? Ou llamas dos dedos. Veña, elongo toda a espalda. Poño a miña man esquerda no sacro. Sí? Veña, agora largo hacia diante, como se quixera crear espacio entre as vértebras. Inhalo aquí. Exhalando, facemos unha rotación hacia o noso lado esquerdo. Verdad, miro o lado esquerdo, se pode un poquinho hacia arriba. Se estou ben aquí, intento estirar o meu brazo esquerdo e manteño a mirada hacia arriba. Respiro, 3, 2, 1 e volvo. Se temos un ladrillo tamén na casa ou algo de altura, tamén podemos poñer as nosas mans nunha alturiña, ou unha pelota quizás non é moi estable, un ladrillo de yoga sería ideal. Vale, ou unha manta, algo que nos dé altura se nos fai falta para apoiar a man. Cambiamos de lado, entón poño a man esquerda no centro dos dous pés ou da pelvis, man dereita no sacro, alargo a espalda, veña, ombligo atrás, inhalo aquí, exhalando, rotamos hacia o noso lado dereito, rotamos o peito, si miro hacia o lado, e hacia arriba. Se podo, estiro a man dereita, me quedo aí, 3, 2, 1 e volvo. Relajo todo, relajo o cuello, muevo un poquinho a cabeza, suave. Imos a subir. Levo as mans outra vez a cintura. Veña, forza nas pernas e sinto os talóns ben anclados ao chan. Vou a subir elongando. Entón miro adiante, inhalo e sigo subindo a cabeza e inicio o movimento. Arriba. Eso. Vale. Pechamos.
sacudimos un pouco as pernas. Vale. Que tal? Espero cada vez vaiades entendendo, disfrutando máis de cada postura. Tenle moitísima paciencia con vos mesmos, que o corpo irá cedendo pouco a pouco, cada un no seu ritmo, pero non pretendamos ter prisa, senón disfrutar do que vai pasando pouquinho a pouco. É a única maneira de chegar é sentindo as cousas moi pouco a pouco. Vale, imos a facer un pouquinho de equilibrio, unha media luna, entón desde esta mesma posición e mantendo igual a alineación entre o meu talón, en este caso o talón dereito, puente do pé esquerdo. Así, vou poñer os brazos en cruz e vou doblar aquí a miña rodilla dereita, vale. Se queredes mirámoslo un segundo e facémoslo xuntos. A idea é ir traendo o peso, verdad, da miña perna esquerda hacia o pé dereito. Vou tanteando aquí de manterme en equilibrio. Vale, e agora intento despegar a perna esquerda. Si vou levar a miña mirada hacia a man dereita, hacia onde apunta. Vou apuntar a miña man dereita un poquinho hacia o chan. Si xa me axuda. Manteño a mirada hacia aí. Vale. Intento subir a perna e baixar un pouco máis o torso. E agora que manteño aí a mirada, ou quizás a mirada entre a miña man, onde apunta a miña man, ou entre a man e o pé. Veña, estou ben, agarro tamén, se estou ben, vou un pouquinho máis. Inhalo, exhalo, se estou ben, vou un pouquinho máis. Ese vou un pouquinho máis. Sí? Vale. A media luna o que imos intentar é que o noso tronco e a perna se queden nunha línea recta paralela ao chan. Non é fácil. Sí, unha postura de equilibrio e tampouco temos que chegar aí. Temos que intentar, se podemos quedarnos un segundo, perfecto, ou dous, perfecto. É igual do outro lado, sí? Chequeo, unha abertura que non sea demasiado grande. E de aí vou tanteando. Me quedo aquí? Pois me quedo aquí. Podo un pouquinho máis? Baixo un pouquinho máis. O tronco baixa gradual. Sí, se a miña perna sube, o tronco baixa. A mesma vez. Como unha soa cousa, como unha soa peza. Sí? E vou tanteando, levo a mirada. É importantísimo tamén manter o enfoque a mirada enfocada nun punto fijo. Axudanos moitísimo tamén co equilibrio. E tamén é unha posición aberta. Entón queremos que todo o corpo se quede aberto hacia o fronte. Vale? Imos facer xuntos, empezamos co lado dereito. Unha posición de mesita estable, senón demasiado separado. Teño perna dereita aberta, así, vou levando peso a este pé dereito. Agarro o meu abdomen, tamén é importantísimo para o equilibrio. O abdomen agarrado, sí, ao centro do corpo. A noso punto de gravedade que pasa no centro do corpo, importantísimo. Sempre manter aí agarrado para calquer tipo de equilibrio. Vale, vou levando a mirada hacia a miña man. E vou baixando despacio. O que poda. Está ben se me tambaleo, está ben se me caio. Me caio, tente cuidado. Se me volvo a empezar. Tanteamos, probamos. Sí, pues, probamos, xogamos un pouco con o noso corpo. Vamos, imos ao outro lado. Vou, levo o pé. Vou tanteando, agarro o cama. Sempre podemos tamén, se isto é completamente posible, utilizar unha silla para apoiarnos ou a parede. Ups. E intento quedarme aí o que podo. 1, 2, 3 respiracións, 5. Está ben. E volvo. Moi ben, sacudimos as pernas. Movemos un pouco e ímonos poñer boca arriba. As rodillas dobladas. Vale, se esperamos ahora os pés do chan, doblamos as rodillas. Ahora imos dirixir as nosas rodillas en dirección aos nosos ombros. Cuidado que non se despegue a pelvis do chan, manteño ben pegada. E as plantas dos pés hacia arriba, hacia o teito. Vale, intentamos ir ca nosa man dereita a planta do pé e ca esquerda a planta do pé por fora. Sí? Temos a posición aquí do neno feliz. Vale,
Agora, naturalmente, o que pasa é que os ombros sepáranse do suelo, non? Verdad? E a pelvis tende tamén a separarse. O traballo que imos facer nós agora é empuxar os ombros o máis hacia o chan posible, abrindo o peito, verdad? E o sacro e o coxis elongalo, como se quixera pegalo ben hacia o chan. Si, el encanto ben a espalda o máximo posible. Vale, se podo, intento traballar por aí. Ben, igual, se me resulta moi intenso, solto e probo outra vez. Relajo aquí e vou. Ombros hacia o chan, abrindo ben o peito. Manteño as plantas dos pés hacia o teito. Sacro e coxis tamén, levo hacia o chan. Ben, sinto a elongación aquí da espalda, respiro. Podo relajar un pouquiño. Sí, bastante intensa, que non apareza. Veñemos outra vez. Ombros, levos, abro, peito, levos hacia o chan. Veña, sacro e coxis tamén. Alargar, intento que non despegue aquí a pelvis, empujo hacia o chan. Me quedo, respiro. Vale, relajamos. Moi ben. Manteño as plantas dos pés no chan, rodillas dobladas. Si, alineo. Pés, rodillas e pelvis están na mesma distancia. Veño costarnos cerquiña da pelvis o máximo, ou das nalgas o máximo posible. Si, vamos facer o noso puente. Despegamos a pelvis. Veño, subo o máximo posible. Vale. Agora imos rodar as nosas escápulas hacia dentro, verdad? Ou aquí cos brazos, como se xuntan os brazos aquí detrás da espalda. Sí? Vou metendo os ombros, verdad? Eso, enrollo. Dentro, dentro, dentro. Brazos como debaixo do tronco. Sí? A intención das miñas mans é ir hacia os tobillos. Non teño por que chegar, pero nesa intención, nese movimento, xa me obliga a ir metendo un pouco os ombros, os brazos hacia dentro, hacia debaixo do tronco. Sí, manteño mirada hacia a diagonal ou en dirección ao meu ombligo e me quedo aí. Respiro. Cuidado, que non se nos abran as rodillas. Intento levar un pouquinho o peso hacia os dedos gordos ou cara interna dos pés. Respiro. Sí, se esta posición é demasiado para mí, palmas das mans ao chan e aí. Vale, podemos ir soltando baixo despacio. Rodillas ao peito. Balance un pouco de lado a lado. Sentámonos. E facemos un estiramento hacia adiante. E alargo aí. Sempre imos, cada vez que repetimos o movimento, intentamos ir un pouco máis. Veña, vou elongando, o ombligo dentro. Vou elongando, intento pegar o meu abdomen aos muslos. Abro o peito. Vou, non teño que chegar aos pés, onde chegue está ben. Pero longo, vou pegando, intentando pegar ese abdomen aos muslos. Manteño o cuello relajado. Pero vou levar a mirada quizás un poquinho hacia adiante. Me quedo aí. Respiro 3, 2, 1. Separo os brazos aos lados. Inhalo arriba. Exhalo baixo polo fronte, polo centro. Vale? Ímonos poñer boca abaixo para facer un medio saltamonte, xa nos queda pouco. Entón, exactamente esa posición, aquí vamos a empezar a ser máis sencilla. Estirar ben os brazos, as palmas hacia baixo. Sí. Teño o abdomen agarrado, e agora vou usar os brazos, as palmas das mãos para empujar un pouquinho. O chan, vou poñer a barbilla aquí apoiada, mirando ligeiramente hacia adiante. Verdad? Inhalo aquí, exhalando, empujo as mãos no chan e levanto unha perna, largo, a perna dereita despego, sen que se despegue a pelvis do chan. Sí, me quedo aquí. Respiro. 3, 2, 1 e baixo.
E cambio a largo a esquerda, largo, como se quixera tocar a parede do lateral, e despego sen que se despegue a pelvis. Me quedo 3, 2, 1, e relajo. E intentamos as dúas, inhalo aquí, exhalo a largo, subo as dúas pernas, me quedo aí, respiro 3, ombligo adentro, glúteos apretados 2, 1, relajo. Moi ben, pois fixamos a medio saltamontes, un arqueamento, pero tamén nos ven ben para fortalecer glúteos, é bastante intenso para como traballo lumbar. Imos poñer as palmas das mans unha encima da outra para descansar aquí a nosa frente, verdad? E agora os nosos pés, imos girar os dedos dos pés hacia adentro para que se toquen os dedos dos pés e os talóns que van hacia os lados. Quedamos aquí uns segundos. Alanteo moi suave de lado a lado, deixo que se relaje por toda a musculatura da pelvis. Poñemos as mans debaixo dos ombros, enderezamos os pés en peines no chan, empujo cas mans, apreto glúteos, vou despegando un pouco a cabeza, costillas, e se podo, e non me molesta, nas lumbares vou un pouco máis, apreto os glúteos, abro o peito, collo, soltando, vou atrás, levo o cu hacia os talóns, separo as miñas rodillas, os bordes da esterilla, xunto os dedos gordos dos pés, e nos imos sentar hacia os nosos talóns, se vai ben a rodilla, se non, manteño a pelvis un poquinho máis arriba, se me molestan as rodillas, se podo, vou atrás, co cu hacia os talóns. Sexa na posición que este, estiro ben os brazos, e agora imos entrelazar as mans na espalda, mantendo a frente no chan, e empujo cas miñas mans hacia atrás e hacia arriba, deixando que se estire o peito, me quedo aí, respiro, e solto. Deixo que os brazos caen, cas palmas das mans hacia arriba, relajo os codos, os brazos, me quedo aí 3 respiracións. Vale, poñemos outra vez as nosas mans, empujo chan para subir, e se vai ben nas nosas rodillas, sentámonos aquí nos talóns, deixando que se estiren os cuádriceps. Se me molesta non vou. Vale, imos volver para poñernos boca arriba. E imos terminar poñéndovos se queredes algo abrigadiño ou os calcetins. Imos estar aquí uns 3 minutos, vale, en Savasana. Estiramos as pernas, e non sempre temos situación para rodillas dobladas, se nos cargan as lumbares. Brazos aos lados, palmas das mans arriba. Se estiro as pernas, separo un pouquinho máis ancho da pelvis, deixo que os pés se caen hacia os lados. Pechamos os ollos. Escoitamos a respiración. Inhalo profundo. Encho o corpo de oxígeno. Exhalo vacío, todo o máximo posible. Todo o aire que hace nos pulmóns vacío completamente. Inhalo, encho os pulmóns. Encho todo o corpo. Exhalo vacío. Exagero un pouco, fago máis grande estas 3 primeiras respiracións profundas. Encho o máximo e vacío o máximo.
xa buscamos unha respiración máis natural en nós. Cada vez que soltamos o aire, deixamos que o corpo se relaje un pouco máis. Intente soltar tensión con cada exhalación. Sinto o corpo, o peso do corpo no chan. O peso das mans, da cabeza, da pelvis, das pernas. Doblamos as nosas rodillas, poñendo as plantas dos pés no chan, deixo que se pegue a miña zona lumbar. Vou balanceando moi suave a cabeza dun lado ao outro. Paro ca cabeza e moi suave balanceo as rodillas hacia un lado, exhalando. Inhalo centro, podemos separar un pouquinho máis os brazos hacia os lados. Inhalo aquí, exhalo, deixo caer hacia outro lado. Inhalo centro, exhalo, solto. Inhalo centro. E agora solto, as rodillas van a un lado e a cabeza vai a outro a mesma vez. Exhalo. Inhalo todo centro. Exhalo, cambio. Inhalo centro. Exhalo, cambio. Rodillas van a un lado, cabeza ao contrario. Exhalo. Ahora traemos as rodillas ao peito. Balanceo aquí de lado a lado un pouco. Masajeo a zona lumbar. Podemos ir abrindo os ollos e xa nos imos incorporando, sentándonos. Buscamos unha posición o máis cómoda posible e intentar ter a vosa mantiña sempre cerca ou algo que podades usar. Tamén recordade que en todas estas posicións de chans temos traballos de silla, se alguna non nos vai ben, tamén podemos ter sempre unha silla con nós cerca para adaptar os exercicios ca silla, ¿sí? Vale. Imos terminar subindo os brazos, unha inhalación profunda. Xunto as palmas das mans, levo as mans hacia o peito. Exhalando. Terminamos a nosa sesión de hoxe. Namasté, moitas gracias. Recordade que se vos gustan as clases, suscribidevos ao canal para recibir os vídeos cando salan e tamén dadelle un like se vos gustou a clase. Que teñades un bo día ou unha boa tarde e vémonos na seguinte sesión. Adiós.